mistite crónica. E pois ellos nos peitos. E sempre anoréxico para erradicar a menstruación e quedar definitivamente maligno. Ascendín os dedos. Sentín as tensións de reina na miña cena mental. Probei que xeito paso da adoración cos 5 misterios gloriosos, cos 5 gozosos, cos 5 dolorosos. Quince en total. As 40 ladaínas e o salve. Sálveme que poida. Porque eu xa non podo. Santas, virxes e mártires. Non eu. Yo no soy esa que tú te imaginas, una señorita tranquila y sencilla que un día abandonas y siempre perdona. Esa niña sí, no, esa no soy yo. Non vos vou contar que casei cun home que nunca fixera unha cama, que endexamais puxera unha tixola ao lume. E non vos vou contar porque me falta un ollo. Iso está xa moi trillado. Vou vos contar a miña vinganza. Un plan premeditado e espiado, con deseño de catedral gótica, unha auténtica obra de enxeñería asasina. A femia da mantis religiosa é 7 veces máis grande que o macho. Deixa o popular. E unha vez ten a semente dentro do seu útero, arrinca a cabeza do macho. Isto serviralle de proteína para xerar a nova criatura. Iso sí que é un repartimento xusto, sí. Naña soy mi fuerte, tengo protección, te solo cariño y vos sorriso. Ay, solidão tem, se não sou sozinha, só te brilha, mata, cigana, se clarão, sem saber pra onde rumiar, pra onde vai. Ai, solidão é sinal. Din que certas especies de cetáceos poden chorar e teñen unha inteligencia moi superior a dos humanos, un coñecimento antigo, un instinto desbordado. A teoría da evolución está trabucada, aínda que pode ser certo que o home veña do mono e das copas das árbores. O certo é que a muller vén do mar. Somos sereas varadas